novo, porque agora é o turno dun pequeno, pero interesante país. Os mesmos artistas, nenos e nenas de segundo, serán que non lo presenten. Prestade moita atención, porque por un ratiño deixamos o xénero musical para disfrutar de outro diferente, a dramatización. Xa vos dixemos que sen Xavisión todo era posible. Con todos vos, os nenos e nenos de segundo, un fuerte aplauso para eles. Por favor.
ser. Ha ha ha.